Tarde, casi empezamos. Ben, o primeiro que compre dicir é que eu non tiña que estar aquí, senón a nosa compañeira Ana Cuña, pero batemos camiño de Bos Aires, polo que dende aquí lle lanzamos o máis aéreo que temos que o recordo. En canto a min, teño que dicir que José Luis Garrosa é destas extrañas alegrías que de cando en vez che dá a vida sen que ti fagas nada por merecelo. E por varias razóns, eu tería preferido estar aí abaixo, saboreando na tranquilidade do escuro o que nos ven a dicir, que aquí enfrontándome a luz e a presentación desta rara avis do mundo da cultura, maiormente porque caese me ababa e notaseme moito dende aquí e tal. É que aí xa moito tempo eu estaba a traballar en Madrid, nun lugar chamado Sector 3 de Getafe, nun instituto que a partir de entón pasou a chamarse José Hierro. El era alumno noso, de auténtico 10, porque todos os meus compañeros o dicían, e ata o último curso do antigo bacharelato de ciencias. Non obstante, digo alumno noso, porque en eses anos tamén estaba metido en todas as actividades extraescolares sabidas e por haber, que era o orto, a revista, o certame de poesía, polo que a case todos os profesores nos rozou, aínda que algúns non lle tivésemos dado clase. Comigo colaborou na revista do Instituto Ágora e hai que ver o seu comentario de dous poemas de José Infante e con só 17 anos. Nalgún momento escribiu José Hierro o seu poema Lembranzas, que din: acordaste daquilo? Aquilo era fermoso, todas as cousas que son, son fermosas. Ainda que saibamos de fixo que rematan e morren un día, que pasan rozando as vidas e nunca retornan. Pois ben, este alumno de ciencias resulta que se inclina pola filoloxía alemá, polo dereito, pola filoloxía española e tamén pola traducción e interpretación do alemán claro, do italiano, do francés, do portugués, do danés, e iso que eu saiba. En fin, se continuo pola vía do que fai, do que escribe e con quen e onde colabora, non rematamos en toda tarde. Así que vou quedar con 4 apuntamentos. Co primeiro quero salientar o feito de que sempre cultivou as súas raíces galegas, lucenses no seu caso, ata o punto de que colaboración sin situ aparte, eso por poñer un par de exemplos, é un gran coñecedor da literatura galega, con escrito sobre ela, colaborou cos poetas do Grupo Bilbao, prestándolle esa axuda sempre que a precisaron co alemán, por exemplo, impartiu durante anos cursos de lingua galega en Madrid, os que agora chamamos CELGA, etc. O segundo apuntamento teño que facelo para resaltar que, podendo ser o que lle dese a gana, estar en case onde lle dese a gana, resulta que elixe volver como profesor de secundaria o seu instituto, o José Hierro, onde, por exemplo, o Departamento de Lingua Castela e Literatura continúa realizando os antigos certames de poesía, agora ampliados a toda a comunidade de Madrid. O terceiro apuntamento quero facelo porque, aínda despois de todo dito, se hai algo que destacar de José Luis, mesmo por enrima de todo o demais, diría eu, é o seu carácter e a súa forma de facer. Sempre está disposto a axudar a todos en todo e sempre dende a discreción máis absoluta, nunha palabra moi, moi boa xente. Co cuarto apuntamento xa entramos en materia. É o seu amor pola tradición oral dos povos. Moitos de nós estaremos de acordo co vello dito: tradición é a forma de perpetuar o lume e non de adorar as cinzas. E xa de paso recordamos que hai moi pouco, o 20 de marzo, foi o Día Mundial da Narración Oral. Garrosa, digo, xa dende o instituto, di el, comezou a recopilar textos de literatura oral, o que se plasmou en diferentes traballos, entre eles a súa tese doctoral. Tamén diremos que o ano pasado a editorial Calambur publicou a súa fermosa traducción de contos populares portugueses La Sirena de Alamares. Pois ben, hoxe temos a gran sorte de ter a José Luis Garrosa entre nós para axudarnos a afondar nas nosas raíces, na oralidade, nos terreos do amor e do sexo, costumes, mitos, ritos e tabús sobre o sexo na cultura galega tradicional. Benvido, José Luis Garrosa. Moitas grazas. Pois, antes de nada, boa tarde, grazas por acudirdes, por estar aquí atendendo a esta conferencia, que espero que sexa do voso gusto. Se non vos importa, falámonos de ti. O que lle comentaba a María, antes de nada, tamén o meu agradecimento por, en fin, unha louanza tan,
tan ampla e tan inmerecida. A verdade é que por devolver un pouco e por xustificar estas palabras tan bonitas, tan sentidas e tan, xa digo, tan xenerosas, podo dicir que o grande exemplo que nos tivemos daquela no instituto eran profesores como a María e como un grupo deles que dinamizou, que cambiou, que evidentemente nos estábamos aí botando unha man ou pasando tempo mentre que eles estaban investindo o mellor das súas vidas, da súa xuventude, transmitindo os desexos, e que se temos esta amizade, que se podemos seguir así, e precisamente por este ambiente. Tamén son moi amigo de Ana Cuña, que sei que moitos de vos coñecedes, aínda que non está, que dentro de pouco vai voar cara a Bos Aires, como vos dicía María. Pois que vos podo contar, que tedes a grandísima sorte de contar con ela e de contar con María. Estou realmente impresionado pola acollida, pola relevancia desta semana da filosofía. Falárame hai 4 ou 5 anos María dela, non coñecía, non, aínda que sabía que era un traballo moi bo e que seguro que cumpría todas as expectativas, debo dicir que estou moi moi asombrado pola súa dimensión e polo ben que nos trata. Dito isto, pois o primeiro que quería facer é unha xustificación un pouco do meu título deste pequeno relatorio. Sí que me gustaría que fose algo interactivo, é dicir, que en calquera momento, aínda que creo que contamos cunha media hora ou algo así de debate, pero se en algún momento algún de vosotros pois quere comentar calquera cousa, cedemos a palabra, e evidentemente que sexa algo o máis interactivo posible, porque seguro que podedes engadir moitas das vosas experiencias. Como vos dicía María, pois hai un tempo que me dedico en xeral todos os xéneros da literatura oral, tanto poéticos como narrativos. A miña tese de doutoramento versa sobre precisamente estes aspectos. Aproveito tamén para recoller todo tipo de mostras entre os meus alumnos. Pero aquí especificamente preferín centrarme nun xénero específico, poético, en concreto no cancioneiro. É dicir, estaríamos falando da lírica, haberá algún poema narrativo, poderíamos falar dos romances galegos ou galeguizados, pero preferín precisamente o cancioneiro pola concisión que facilitaba precisamente o uso do simbolismo, que é un dos aspectos que máis me interesa. Como dicir o que non debe ser dito. Precisamente o tema de debate durante esta semana vai ser a sexualidade, algo evidentemente universal, que non é alleo a ningún tipo de tempo nin de cultura, polo tanto vai estar presente tamén na cultura tradicional galega, e que vai ser expresado, porque moitas veces os transmisores precisamente son persoas nunha idade de mocear, de estarse coñecendo uns aos outros, pero existen toda unha serie de restriccións por parte da cultura oficial. Podemos dicir que en parte por tabús relixiosos, polo decoro, etcétera, etcétera, o que queiramos dicir, é precisamente no cancioneiro é onde podemos explorar como se expresa por vía do símbolo, por vía da metáfora, por vía da ilusión e da ilusión. Falo de costumes, ritos e tabús sobre o sexo na cultura tradicional e o cancioneiro popular galego. Antes de nada, tamén outra advertencia, é que sí, aproveitei un cancioneiro especial. Desde o século XIX, incluso antes, temos as primeiras mostras do cancioneiro galego, por exemplo, podedelo ver nos traballos de Domingo Blanco, pois datan do século XVIII. Pero precisamente estes colectores históricos do cancioneiro galego, os do XVIII, os poucos que había, os moitos xa do XIX, por exemplo, Pérez Ballesteros, o máis coñecido, Casal Lois, etcétera, precisamente no ámbito que nos ocupa aquí, da sexualidade expresada máis ou menos claramente, vai pesar neles o decoro decimonónico, o de dicir que son cantos desprezables, que falan de cousas das que non se debe falar. Ás veces aparecen directamente calquera termo que poidan pensar que inconveniente, pois substituído por puntos suspensivos, e hai unha labor de autocensura por parte do colector, de autocensura por parte dos informantes, que evidentemente cunha persoa que sabía ler, que sabía escribir, que tiña unha formación, pois non se podía falar de segundo que cosas,
Tamén, finalmente, a dos propios editores que podían ter problemas de todo tipo ca censura, tanto eclesiástica como a civil. Así, pois aproveitei un dos cancioneiros que creo que máis mérito teñen que o de Dorote Xubar de Antón Santamarina, recollido a finais dos anos 70, principios dos 80. Dorote Xubar, do ano pasado, é unha musicóloga suíza, en concreto de Basilea, e recibiu o primeiro Premio de Galegas nas Letras, non da escritoras galegas nas letras, é dicir, é unha alófona, coñece a nosa lingua, a nosa cultura, e acompañando a Antón Santamarina, un dos creadores do ILGA, percorreron toda unha serie de concellos desde Asturias e León, é dicir, das zonas exteriores o territorio administrativo de Galicia, pero galego falantes, e as 4 provincias. E contaron ca ventaxe pois de percorrer zonas que despois esmoreceron moi axiña, é dicir, que se perdeu a tradición oral. Hai grabacións realmente emocionantes e interesantes que podedes consultar todos na páxina web da Fundación Barrio de la Maza, que creo que foi o ano pasado puxo online todos estes fondos, precisamente porque eran uns libros difíciles de atopar, difíciles de manexar polo seu tamaño. Está todo en internet, sí que vos los recomendo. E aquí, curiosamente, creo que no volumen 6 do cancioneiro, pois Dorote Xubar acolle unha entrada directamente dedicada ás cántigas obscenas. Veremos algunhas delas, precisamente dá paso a un novo xénero no que se fala sen ningún tipo de restricción dos asuntos que podíamos considerar máis tabús. Sobre o tabú e eufemismo habería moito que falar tamén aquí en Galicia. Xa sabedes que, bueno, que a palabra tabú, de orixe polinesia, pois en principio facía referencia, segundo din os lingüistas máis expertos, a un toque de buguina que se facía cando se pronunciaba a palabra prohibida. No ámbito lingüístico, en concreto aquí en Galicia, que máis desenvolveu este asunto tan fértil para a cultura popular galega, foi Xesús Alonso Montero cando estudou os tabús sobre 4 animais temidos e venerados polo agricultor labrego da cultura tradicional galega, que son o raposo, o lobo, a donicela e maila cobra, e tamén estudou os seus substituintes, os termos noa, é dicir, esas palabras que se empregan para evitar pronunciar o termo tabú que facía que aparecese a donicela ou o raposo, ou neste caso para evitar o sexo. Eu, como dixo María, pois son profesor, moito de vos creo que xa nos fomos vendo estes días, somos profesores de instituto, en concreto na miña materia, pois hai que falar do tabú, do eufemismo, decir, a palabra que substitúe, que podemos dicir que sería o equivalente ao termo polinesio noa, e finalmente do disfemismo, é dicir, cando substitúes unha palabra tabú por unha que aínda peor soante, máis desagradable que a palabra substituída. Por exemplo, cando falamos dos bébados, da embriaguez, pois calquera eufemismo sería do tipo de bebe, bebe moito, tomou, que din, por exemplo, en América, e, sen embargo, o disfemismo serían todos esos termos que aínda soan peor que a propia palabra borracheira, é dicir, pois falar de unha merda, dun peido, etc., etc., todos esos termos que aínda soan peor. Pero pasamos xa o tema do noso relatorio, porque, bueno, temos bastante que comentar. Comento vos tamén un aspecto gráfico. Copiei tal como viña no cancioneiro e como veredes vacilacións, é dicir, aquí non hai ningún labor do editor. Se hai castelanismos, hai castelanismos. Hai paragóxico, hai iepentético, sitúo o nome do concello entre paréntesis para que se vexa que é unha mostra bastante representativa de todo o territorio galego, e comezo por unha división miña que eu fixen, neste caso o simbolismo para substituir os termos sexuais, as froitas e os traballos agrícolas. Neste aspecto, o caso galego non é especialmente diferente do resto das líricas tradicionais que poidamos coñecer polo menos no ámbito europeo, é dicir, tanto na lírica hispánica, se vedes, por exemplo, os traballos de Margit Frenk, as propias jarchas que falábamos onte tamén, pois sempre a comida,
é un substituto do sexo, non no sentido de que se aplica actualmente, por exemplo, cando se fala do chocolate, senón para falar dunha cousa apetitosa, ao mesmo tempo está vinculada tamén con outro pecado capital, que a gula, etcétera, etcétera, e en concreto con cousas doces, ás veces no ámbito galego moi frecuente o pan mol, o pan trigo, como algo moi apetitoso, e moitas veces tanto a froita como os traballos do campo. Por exemplo, dentro das froitas da cultura popular galega, quizáis a que representa a delicia máxima sexan as peras, e moitas veces, que tamén son un sustituto sexual claramente marcado do peito feminino, etcétera, etcétera, ás veces tamén as freixas. Por exemplo, a primeira esta que temos, hai nena que vende las peras, cantas che mandaron dare, para ti, meu queridiño, non mas mandaron contare. Nun primeiro plano de lectura, unha persoa allea a esta linguaxe poética podería pensar que está falando efectivamente dunha moza que vende peras. Ás veces, eu cando falo cos meus alumnos, parece que cando explicamos a lírica popular da Idade Media, que todo é un símbolo erótico, todo é un símbolo sexual. Ás veces dín, pero bueno, como pode ser? Estaban pensando continuamente. Evidentemente, aquí é unha petición, pero unha petición de outro tipo, unha petición carnal que apenas está escurecida. Temos que aprender a ler entre liñas. Calquera traballo que vexades, Mariana Masera, por exemplo, sobre a lírica feminina o eu poético feminino moi importante, ou os de Margit Frenn, van incidir sempre neste simbolismo sexual. Onte falaba con José, falábamos das jarchas, veremos que hai un exemplo aquí que pode interpretarse en clave homosexual, e o que lle comentaba é que precisamente moitos destes textos antigos, falando do castelán, neste caso do mozárabe das jarchas, sufriron unha deturpación enorme por parte dos editores, que puxeron case o que quixeron. Aproveitando que estaban a reconstruir unha lingua, pois tamén reconstruen unha forma e moitas veces tamén un significado, ás veces con intencións políticas. Pero sigo con isto. Rapaza da túa yorta, eu serei o hortelane, anque toda a miña vida ande cosacho na mane. Evidentemente, o termo horta é aínda máis claro, está facendo referencia ao sexo feminino, o sacho na man podelo cambiar tamén pola palabra tabú, e efectivamente o feito de labrar a terra, que é unha metáfora antiquísima, tanto arado como a semente, veremos, de o acto sexual. Hai unha parte tamén de identificación cunha cultura patriarcal ou machista, a muller é a parte pasiva, é a terra que recibe a semente, o home é a parte activa, que é o que traballa, e que é o que fai que esa terra que é estéril sen a súa intervención pase a converterse nunha terra fértil que dé a froito. Outro símbolo moi común é o da flor, en concreto a rosa ou o carabel. Veremos que tanto o xardín botánico como, por exemplo, o parque zoolóxico, por dicir así, dos símbolos do cancioneiro son bastante limitados. Por unha parte, é o que ten a persoa no seu contorno, non vai falar de elementos que nin sequera coñecía, pero aínda así haberá certos termos que se repiten insistentemente. Por iso, unha vez que lés, xa podes pasar a facer unha interpretación case universal, porque todo acaba cumprindo unhas regras. Eixo de dar que yo teño ben guardado, eixo de dar que yo teño un carabel encarnado. Outro, neste caso unha estrofa, case todas van ser de catro versos, son coplas asonantadas, pero aquí temos unha de tres. Carabeliño dourado, anque fale ría a todos, para ti estaré guardado. É dicir, por unha parte, o carabel, a flor, a virxindade tan importante na muller, na cultura tradicional, e vemos que por unha parte hai unha promesa de guardar a virxindade e por outra parte xa hai unha entrega ca persoa que si interesa neste caso. Bueno, seguindo co mesmo, temos aquí outra tamén, repito incluso cando hai o retrouso o estribillo, é dicir, non me importa repetir o número de versos, a miña rosiña ten un carabel, teno tan jardado, non lle dan con él, non lle dan con él, non lle dan con él, a miña rosiña ten un carabel. Evidentemente isto perde moitísimo lido, hai que escoitar os movimentos do propio corpo, os acenos, a intención, os rasgos
supralingüísticos, es decir, todo o que poidamos dicir de un case unha posta en escena, pero sí que nos facemos unha idea do que pretendían. Na seguinte, esta de Ponte de Ume, xa é máis claro. De novo, o home é o actor que representa a forza, que toma iniciativa, etc. etc. Nena, se te collo no prado, como te collín máis veces, eiche de meter no corpo herba para 9 meses. De novo, o acto de a sementeira, aquí herba, non é moi común, normalmente as herbas aparecen noutro contexto, pero bueno, e precisamente esta metáfora, esta forma de encubrilo, embarazo e de falar dunha sementeira sí que aparece tamén en romances populares. Precisamente o que comentaba María, dos que recollín pois xa hai 20, 22 anos, recordo unha versión de Gerineldo, que probablemente sexa o romance mellor estudado de todo o ámbito panhispánico, unha versión de Lugo falaba de por si el día de mañana llegase a granar el trigo. E había unha das informantes que era a que interpretaba correctamente ese verso, porque dicía que, xa sabedes, o argumento que Gerineldo, que dorme coa infanta, etc., son descubertos polo rei, que pon a espada en medio entre eles, eles espertanse polo frío de sentir o ferro nas costas, etc., etc., e o rei, evidentemente, séntese traizoado por Gerineldo e polo acto da infanta e nun primeiro momento quere matar a infanta, pero claro, é a súa filla, dalle pena. Por outro lado, quere matar o paxe do rei, Gerineldo, pero tamén o quere porque o criou de pequeniño. E realmente acaba pensando en que o mellor que pode facer é deixar a espada que les sirva de testigo por si el día de mañana llega a granar el trigo. Es decir, puede aparecer un descendente, puede quedar embarazada a infanta, aquí queda o meu sinal, esto ocorreu. E iso que unha forma que normalmente podedelo consultar nos volumes, por exemplo, do Instituto Menéndez Pidal da Universidade Complutense, é unha forma bastante común na zona de Lugo e de Asturias, outra metáfora de orixe vegetal, polo tanto. O seguinte repite outro termo que vai aparecer moito no cancioneiro, que é o de avalar. Xa veremos tamén avalar unha pereira, avalar unha roseira, avalar, repite o movimento, é un movimento claramente sexual. O amor que ha de ser meu, ha de tela man liseira, ha de coller unha rosa sen avalar a roseira. É dicir, este avalar a roseira é sen movela, por unha parte fala da xilidade dese home novo, atlético, que pode brincar e case facer exercicios de ximnasia, pero por outro lado tamén está facendo referencia á súa capacidade sexual, etc., etc., e a que non haxa consecuencias, como veremos. Ben, seguindo, non sei como imos de tempo, xa me avisades, aquí aparece o que vos comentaba antes. Sementei millo miúdo no colo dunha rapaza, teñome que ir desta terra antes que o millo me nazca. Xa falaremos que, evidentemente, isto vai ter consecuencias. É dicir, aquí vemos precisamente un pai que está aí difundindo a súa semente que non quere facer fronte ás consecuencias. Quería falar un pouquiño tamén do fenómeno da nai solteira en Galicia, que creo que é moi interesante. E segue dicindo, sementei en un cullín a volta desta revolta. Vale máis un amor de lexos que 25 na porta. É dicir, aquí estamos ante un claro exemplo dun Don Juan, claramente un conquistador, unha persoa que vai facendo perder a virtude ás rapazas, que sabe que os seus actos teñen consecuencias, pero que non vai responder en ningún momento. Outro exemplo, teño un niño de carrizo no caroncho dun repolo, bumbala bumbalabá, deron más nenas con él, levaron caroncho e todo. De novo, neste caso, repolo, a col, ás veces tamén actúa como un sinónimo. Non sei se oístes algunha vez o eufemismo dunha persoa cando quere manter relacións sexuais con alguén, evidentemente unha palabra ou unha expresión máis ben antiga, dice, din, quería coles, é dicir, como, pois, que lle apetecía, que tiña ganas.
A última de Masaricos, hai que noitiña de luna, hai que noitiña de lunar, hai que noite queridiña de coller e sementar. Evidentemente unha noite de luar non é unha noite de sementeira, no que entendemos do sentido directo, é dicir, todo este é un uso metafórico, está falando de manter as relacións, precisamente nesas noites agradables do verán, quizáis por algún motivo de algunha festividade, etcétera, etcétera, e ademais co acompañamento do luar, que é un momento que facilita as cousas pois considerablemente. Moi ben. Ao da pereira que vos comentaba, esta noite maila outra e maila outra pasada valei unha pereira que nunca foi avalada. É dicir, se nunca foi avalada, era unha moza virxe e perdeu a virxindade nestas dúas últimas noites que foi avalada, que xa digo que repite o movimento de avalar unha pereira para tirar a froita, un movimento claramente equiparado co do sexo. Coloradiña de cara eu non cho quixera ser, porque a mazá colorada todo la queren comer. Simplemente esta copla, estes 4 versos, daría prácticamente unha conferencia. Este é o equivalente do refrán castelán de la suerte de la fea, la bonita, la desea, e dicir, de novo, esa visión de que as mozas máis guapas pois son precisamente as que maior perigo corren, e como ela precisamente pois quizáis se sentiría mellor se non tivese ese don que único que lle trae problemas. Dame da pera que comes, da maza un bocadiño, da túa boca unha fala, do teu corpiño un cariño. E despois o que dicía da cereixa, María Manuela, corpo de cereixa, dormirei contigo, se teu pai me deixa, se teu pai me deixa, se teu pai me deixa, María Manuela, corpo de cereixa, de Tordoia. Non son especialmente abundantes, xa digo, sobre todo as da pera, de vez en cando a mazá e a cereixa. Hai que pensar que non había máis froita. Eu sei que moitos de vos o desde de historia, por exemplo, nos catastros, nos inventarios do Marqués de la Ensenada, que como mellor coñecedes dos vosos concellos, das vosas parroquias, cando hai unha pregunta específica sobre as árbores froiteiras que había. E prácticamente en toda Galicia o que repiten é que pois nos arredores das leiras, algunha maceira, algunha pereira, algunha cerdeira illada e pouco máis. É dicir, hai que pensar que a froita para nós agora é un ben de consumo máis ben continuo, case todo o ano, temos de importación de aquí, pero que naquela época é o equivalente a un 12, algo exquisito, porque só está nun tempo limitado, e se precisamente as circunstancias meteorolóxicas permiten que florezan as árbores e que cheguen a maduro as froitas. É dicir, por tanto, non é raro que se identifique algo precioso, tanto a beleza da muller como a apetencia polo seu corpo, cunha fruta, con algo doce, escaso e valioso, por tanto. Ben, hai outro simbolismo que poderíamos explicar tamén, que o simbolismo cos animais e coa caza. De novo, non fai falta, pero se imos as cantigas de amigo, xa vemos que ás veces a muller identificada co cervo, que ferido pola frecha, que é un simbolismo que precisamente retoman despois os místicos no século XVI, San Juan de la Cruz, Santa Teresa, como el ciervo ista viendo merido, etcétera, etcétera. Aquí non imos ter algo tan desenvolvido como da lírica medieval galega, pero sí que podemos rastrexar algunhas pegadas. María Pepa ten un niño entre tellas do tellado. O niño de Mari Pepa, cando chove, está mollado. Esta sí que podería ser considerada en algún momento case rozando, tocando co obsceno, porque é bastante clara. Aquí o niño, evidentemente, está substituindo o sexo da tal Mari Pepa, o tellado, o mollado, evidentemente. O paxaro carpinteiro, para traballar sa hacha, eu tamén son carpinteiro cando estou ca rapaz. Evidentemente, moi claro, non ten pelos na lingua, a única que usaba a aparición do paxaro carpinteiro no cancioneiro galego. Chamoume moito a atención, efectivamente, o movimento co bico do paxaro nas árbores,
pois tamén ten un aquel de, en fin, de sexual que estaría a vista de todo o mundo. Neste caso ven de sobrado dos monxes que hai unha moi boa colección neste cancioneiro que vos comento. O seguinte, moito máis claro aínda, o do cura, dedícolles un apartado especial aos cregos e ás criadas. Evidentemente no folclore galego pois hai unha profusión de cantigas todas humorísticas, case todas satíricas sobre o cura e a criada e as súas relacións máis ou menos ocultas, pero que todo o mundo coñece. O cura ten un paxaro, non sei que paxaro é, alá pola medianoite ponso paxaro de pé. En fin, non fai falta maior explicación. Cando estaba aquí precisamente pensando en María, acordábame de Catulo e o páser de Libia, que pues, nada novo debaixo do sol, evidentemente repetimos metáforas e o simbolismo de toda a vida. Precisamente o símbolo do paxaro, a identificación co sexo masculino, é case universal. A carriza cando canta, hai meto rabo na silveira. Así tamén eu yo metía a unha rapaza solteira. O mesmo, moi claro, non falta ningunha explicación. Case aquí a carriza ou o carrizo, xa sabedes que o paxariño máis pequeno de Europa, moi presente no folclore galego, con lendas de tipo relixioso, etc. Moi presente tamén nos países celtas, aínda que con outras visións, casi como un espírito do mal, curiosamente o pobre. Pero aquí case unha excusa, aquí a carriza, bueno, pois sí, meto rabo na silveira, que hai outras cantigas que fala do merlo cando chove que meto rabo na silveira, e a segunda parte, que sería a conclusión, cando dá xa no branco, di directamente o que estaba pensando en dicir, é dicir, para que estenderse máis. Ben, a seguinte, rapaza se vas a hierba, cerra ben a carrilleira, que hai un toro moi bravo, quere entrar na túa pradeira. De novo, o vexetal, o prado, a pradeira, o sexo feminino e o touro, que tampouco é o boi, neste caso non é un símbolo escuro para ningún. É dicir, en todas as culturas, tanto o touro como o cabalo representan a potencia masculina, son divindades moitas veces cun marcado ton patriarcal, unha interpretación, en fin, máis ideolóxica, podería falar de machismo, pero son divindades tónicas, por un lado, ás veces tamén fúnebres, moi especialmente masculinas. Por levarvos a outro exemplo que coñecedes todos e que creo que non está desencamiñado, García Lorca, a presencia do cabalo, por exemplo, destes animais que representan a potencia masculina. En concreto, estou pensando en la casa de Bernarda Alba, o símbolo do macho, do grañón, que quere derribar a couces a parede. Xa pasei o río a nado, piques de perder a vida. Che son o touro bravo, veño ver sanda salida. Esta xa estaba incluída en algunhas das obscenas, porque evidentemente aquí xa usa unha palabra tabú. Non hai metáfora ninguna, a única de identificación del co macho, co semental, o que chamamos en galego neste caso o boi marón, o almallo, hai moitos termos, directamente fala de salida, a súa disponibilidade sexual non, en fin, non hai ningún veo que atape. Rapaza, yo teu portelo, atrancarás de un cun ramallo, o meu becerro beceiro, vais eche botar o prado. A contestación, se o teu becerro beceiro, alo de ir arrecadando, o meu prado non ten erva, para mantelo teu jando. É dicir, para mantelo teu jando, non o doutro. A mí non me gustas, pois o meu prado non está proteugando. Neste caso, o becerro, de novo o mesmo. E sí que é interesante o do portelo. Sempre que vexades portas no cancioneiro, xa digo que aquí é igual que sexa específico galego, panhispánico, hispanoamericano, vai ser un símbolo sexual feminino, casi estamos como a Freud antes, casi que análise, e cando vexades coplas de pasé por tu puerta e tú estabas ou pasei pola túa porta de ti, evidentemente é unha referencia sexual e tamén unha alusión á disponibilidade ou non desa muller. Ben, non, creo que saltei non ninguna anterior, non? Que vexo... Ah, bueno, ai, que fixen, un momentinho. Paratadas, anterior... Sí, pasei na ben... Ah, vale, perfecto, sí, perfecto.
A primeira, non fai falta, esta estaba incluída nas obscenas. E a miña caralla madre parece o can das perdices, cando a venta caza cerca, levántanse as narices. Unha cantiga masculina, evidentemente, e das que nunca aparecerían nunha compilación do século XIX. Existiron, por suposto que existiron, e seguro que as hai aínda máis fortes, evidentemente nuns ambientes máis masculinos, máis de festa rachada, máis de picaresca, pero os censores, ás veces dunha maneira máis ou menos inconsciente, nunca lle darían lugar entrada a unha copla deste tipo nun cancioneiro dos clásicos que estamos acostumados. Falo do de Pere de Ballesteros, mesmo no século XX os de Fraguas, que son tamén bastante comedidos. Neste caso, a sorte tanto de Santa Marina, de que este cancioneiro sexa de Santa Marina, como a de Dorote Xubart, é que partían con criterios lingüísticos, dialectolóxicos e musicolóxicos. Por tanto, non lles importaba exactamente o que estaban dicindo a eles, o que lles importaba era fundamentalmente reflexar unha deixar por escrito, perdón, un tipo de tons, de melodías, en o caso de Santa María, pois unha transcripción fiel das diferentes falas dialectais galegas. A seguinte, tamén obscena, non me tires no camiño que non son unha cadela que trae os collos hinchados e enchéseme a pola de terra. Aquí hai versións aínda máis fortes, eu creo que aquí houbo algo de, en fin, de censura ou de substitución. Non é raro que apareza o can. O can, aparte de ser un dos animais máis frecuentes, dos que convive o ser humano con él, sempre foi acusado dunha sexualidade un tanto desinhibida, pois mira, están aí como dous cas. Evidentemente tamén as consecuencias cando están xuntos o can e a cadela que quedan prendidos durante un certo tempo, todo isto pois estimula a imaginación do individuo e sempre se fala de feito algún termo como por exemplo o do castelán o termo cachondo é un derivado de can, de catulus, é dicir, é unha especie de facer referencia a esta sexualidade exacerbada, así que non é raro, pero sobre todo o feito das desinhibicións que calquera pode ver unha parella destes. Si la aguja fuera de oro y el dedal de Dazán, yo le haría un vestido parejo deste can. Eu cando viña en Paiquí, todo era costa arriba. Seu son canto escadela, veño ver sanda salida. Como vedes, é unha versión da anterior co touro e a vaca salida, ben sendo o mesmo. Tamén é do Oriente, de Nogueira de Ramuín, xa case como vedes terreo de Ourense, bueno, polas mostras de Aiquí, etc. De novo, que lle fixo teu pai cajillada dos bois que pareu tua mai nove meses despois, nove meses despois, nove meses despois, que lle fixo teu pai cajillada dos bois. Non sei se coñeces, hai un romance, La adúltera con un gato, que precisamente tamén aparece o home que vai ao campo traballar e que leva a guiada e que descobre o adulterio do cura que a súa muller comeza tamén cajillada, a guillada, que é un símbolo sexual ben claro. Aquí, un pouco que falábamos antes con Monse, precisamente veremos algunha mostra tamén da conciencia dos nenos das relacións sexuais entre os pais, que lle fixo teu pai, pois aparecen nenos porque aparecen, etc. etc. Finalmente, se detuviera lo que hubín, domingo pola mañana un caracol en la fuente sacando el virgo unha rana. Seleccioneina porque me parece unha maravilla, porque aquí, aparte da ra, que é un símbolo sexual bastante marcado en moitas culturas, normalmente do sexo feminino, por exemplo, se vos interesa os traballos de Gerhard Rolf en Lengua e Cultura, en Gredos, hai moito símbolo sexual do sapo e maila ra, pero o caracol que aparece aquí, de novo, case nos podemos remitir a, non sei se a cultura clásica ou a visión popularizada da cultura clásica, en concreto de Espartaco, aquela célebre escena censurada de que che gusta máis o que che apetece, hai xente que máis de ostras e outros de caracóis, e curiosamente aquí o caracol tamén é un símbolo masculino, eu creo que está presente, pero é unha cantiga bastante rara, neste caso do norte de Lugo, do Vicedo. Moi ben, un tópico frecuentísimo en toda a lírica popular
É a auga. A auga non é esta que preciso beber neste momento, senón é unha referencia explícita á disponibilidade sexual máis ou menos clara da muller, porque non é unha auga que este aí simplemente, senón que é unha auga que vai sufrir algún tipo de actividade. Por exemplo, lavar roupa na auga, evidentemente un traballo feminino, por tanto, a peza de roupa que se perda, o pano, etcétera, etcétera, vai representar a virxindade perdida, o anel que cae no fondo do río. Se volvemos ás cantigas galaico-portuguesas, temos, por exemplo, os cervos que fan que englodan a auga, que revolven. Evidentemente, o cervo é un símbolo masculino, é esa auga que perde o seu carácter cristalino, de espello, vai ser un símbolo da virxindade perdida. Lembrade que dentro dos atributos, por exemplo, da Virxe María, sempre se fala da imaxe do espello, do virxinal, ou da luz que atravesa o vidro sen rompelo, vai ser un tópico moi frecuente. Bueno, a primeira é unha cantiga moi, moi, moi abundante en todo o territorio de Galicia. María tie lo demo que mandas atentando, que nos ríos, que na fonte, sempre che encontro lavando. Hai que pensar que lavar, os lavadoiros, os ríos, vai ser un sitio onde se poden atopar mulleres normalmente apetecibles, mulleres novas, van estar molladas ou van ter las saias remangadas, polo tanto, pode verse carne. E por outro lado, tamén o propio movimento de estar refregando a roupa, este movimento que é moi característico, pode ter unha interpretación en certo modo sexual, é dicir, hai un traballo físico considerable. Hai xente que interpretou esta cantiga noutro sentido, no sentido que me interesa moito, pero que desgraciadamente non podemos falar aquí, que o sentido das lavandeiras míticas. Seguro que coñecedes a versión esta de Fuxan os ventos das lavandeiras, sei que agora, por exemplo, Carlos Solla tamén recolleu algunhas versións na zona de Cerdedo. Precisamente aquí a presenza do demo, para algúns, é unha referencia aos espíritos do mal que moitas veces aparecen nos ríos. Eu creo que non, que aquí simplemente fala dunhas tentacións máis carnais, que o demo non é o demo do espírito malo, nin o trasno, aínda que moitas veces aparece nos ríos, senón que é unha interpretación máis carnal, como dicía. Podémolo comprobar en exemplos como a Neniñas da Lada Baixo, vide lavar o meu río, cauguiña desta fonte, nace no meu labradío. Tamén é moi frecuente a busca da auga na fonte, que era un sitio específico onde podían atoparse mozos e mozas, e se efectivamente algo ocorre na fonte, pois pode romperse esa vasilla, neste caso a cazarola, e Maruxiña vai na fonte, moito tarda que non ven, ou rompiu a cazarola, e ou moita parranda ten, é dicir, algo pasou, ese romper a cazarola non é que lle rompera, neste caso, o porrón que vai buscar a auga, senón que probablemente sexa outra cousa. Fun a fonte a buscar auga sin ter jana de bebere, fun por ver os meus amores, tiña janas dos bere. Esta é moi, moi neutra, pero precisamente fala da fonte como un sitio de reunión de mozos dambolos dos sexos. O simbolismo da roupa é moi frecuente. A roupa rota, manchada, picada, vai ser unha clara transposición da idea da virxindade perdida. Por exemplo, na primeira esta de Lobeira, Casilvas, é moi clara. Miña nai, miña naiciña, e eu rompincho delantal, que me enganchou nunha silva e o momento de que iba a pasar. Se rompiches, miña filla, e outro novo comprarás. E o pior son os picos das silvas que entre as pernas xa habían picar. Hai versións máis edulcoradas nas que aparece a perda da virxindade por unha mancha, foron recoller froitas. Está un tanto afastada, non? Pero é a mesma idea das tres morillas, Axa, Fátima e Marién, que van buscar, etcétera, etcétera. De novo aparecen os elementos vexetais, neste caso a silva, que pica e que provoca.
Outra maneira de estragar a roupa pode ser unha mancha. A túa saia meniña ten unha mancha de aceite. Non hai jalán nesta terra que contigo non se deite. Moi clara. E ela contesta, a miña mancha de aceite con auxas ha de lavar, pero a túa mala caste nunca che xa de cavar. Xa imos achegándonos un pouco ao das consecuencias. Outro tópico moi frecuente é o do pé. O pé é un símbolo erótico por excelencia, sobre todo certos actos como a pisar, tripar. Tamén ten unhas implicacións máxicas moi importantes. Sempre que vexades nalgún tipo de lenda algunha persoa que ten algún problema no pé, que coxo ou que padece, que ten unha ferida, unha chaga, vai ser unha persoa que normalmente está en contacto coa len, un pouco como a Jasón e os Argonautas, que precisamente perde unha sandalia, non? O monosandalismo, é dicir, calquera problema do pé sempre vai ser máis significativo do que pensamos. Se non sabes nemorar, eu che direi como é, chóscalle o ollo direito, trípalle a punta do pé. José bailaba la perna, José bailaba lo pé. José era pequeniño, José non sabía o que. Aquí estás facendo referencia precisamente a perna e ao pé, que teñen un valor máis aló do que poida pensar un neno neste caso. E o zapato de que bello tiras abaixo da cama, así fan contigo, nena, e os mozos que te engañan. E o zapato de que bello pronto lle cae a biqueira, guárdate, miña menina, da caidiña primeira. É dicir, pisa lo pé é unha referencia sexual moi clara. De feito, sabedes que, por exemplo, no Lazarillo de Tormes, o tratado que máis, ou dos que máis follas se escribiron precisamente intentando buscarlle un sentido, é o tratado cuarto, creo recordar, o do Fraile de la Merced, que lle di, entre outras cousas, que lle regalou unhas zapatos que tanto andou, que os corrompeu, que foron os primeiros zapatos que rompeu, e case todo o mundo está de acordo, despois abandona este amo, que aparentemente non lle fai nada, que probablemente era unha maneira encuberta de falar da pederastia do frade da Merced, que neste caso regálalle zapatos, falle rompe os zapatos o Lazarillo, está nos falando entre liñas dunha iniciación sexual e a máis non querida, é dicir, forzada. Poderíamos falar do canon de beleza da muller que podemos extraer dentro do cancioneiro galego. Veremos que hai unha especial preferencia polas peles brancas, polos cabelos tamén de tons louros, roxos, pero ao mesmo tempo tamén haberá moitos poemas que reivindican a beleza das morenas, precisamente por ser a color máis abundante. Ás veces elas reivindican esa importancia dicindo que sí, que elas son morenas, pero que a terra morena que é a que mellor pan dá, como dicindo, bueno, elas poden ter unha certa fermosura ou poden cativar a certo tipo de homes, pero as mulleres máis importantes son as morenas. Bueno, unha rivalidade que se perde tamén na noite dos tempos, ¿no? Neste caso, os oscuros obxectos de desexo son certas partes do corpo. Por un lado as pernas, como fixen esta diapositiva, bota leña nese lare, anque sea de sanquiño, que lle quero ver as pernas as mozas de Vilariño. As nenas de Vilapouca, non é unha que son todas, poñen seis pares de medias pa facer as pernas gordas. É dicir, non está de moda unha muller escuálida e fraca, que non deixa de ser para a época unha muller mal alimentada e enferma, a saúde demóstrase na beleza do corpo, na rotundidade das formas femininas. En este caso, fala destas nenas que mesmo poñen máis dun par de medias para facer as pernas gordas. Hai versións, eu teño as recollidas na parte de Lugo, en que mulleres con pouco peito poñen sete camisetas para que, efectivamente, para que parezan que non sexan mulleres excesivamente fracas, que non gustaban, evidentemente. Esta noite diralo, terás máis pernas lavadas, ou hei de dormir entre elas, ou morrer apuñeladas. María ten boas pernas, que lhes vin no corredor, non
nunca vin pernas tan blancas na filla dun labrador. É o que dicía antes, a pel branca é a pel máis apreciada porque precisamente é a de muller, é a da muller que non traballa ou que pode permitirse non estar ao sol. A pel non está curtida, eu aínda lembro, hai moitos anos, ver persoas, mulleres neste caso, maiores que, por exemplo, estaban tomando sol, pero que tiñan toallas na cara, panos mollados, e dicían, non, é para que non lles colla o sol. Sabedes que, por exemplo, nas culturas orientais, aínda entre os chineses, pois creo que está moi de moda entre as mulleres, para non perder a cor branca, que para eles é moi importante, mesmo unha especie de máscaras de goma para iren á praia, bañanse con elas, pero para que non a faciana, sobre todo, non quede curtida, porque é un símbolo de pobreza. Nos pasamos do branco máis branco e de beber vinagre e de todo tipo de, en fin, de pues paraugas ou sombriñas, etc., para evitar ser curtido, a precisamente intentar estar moreno todo o ano, pero porque reflicte tamén un tipo de estatus, non? O que pode ir á praia, está de vacacións, o que pode ir á neve, e se non podes ir á praia nin ir á neve, e polo tanto vais a estar branco demais, pois te los rayos uva. Cambiaron os valores, pero a cousa de mostrar estatus. Nunha época era o branco, agora é o moreno. O pelo é un, bueno, pois é un tópico importantísimo. Case todo o mundo está de acordo en que sempre se cifrou a beleza feminina polo pelo. En moitos países árabes, na India, precisamente o que consideran máis escandaloso é amosar o pelo, é dicir, que pode estar nos sitios nos que non hai un tapado total, tipo burka ou tal, pero que se evita cuidadosamente era o pelo. Moitos de vos quizáis recordades antes que persoas maiores, e mesmo nenas a partir dos 12, 13 anos, cando entraban na igrexa tamén cubrían o pelo cun pano, non cuberto totalmente, non, pero como unha especie de evitar ese trazo no que se cifra a súa beleza, pero que ao mesmo tempo pode ser pecaminoso ou escandaloso. A Sevila e a Baixala, e a Costa de Reboredo, a Sevila e a Baixala, perdín a trenza do pelo. De novo, a perda da virxindade. Fun o muiño a Braña, ni muí ni muiñei, perdín a cinta do pelo, eso fui o que ganei. Meniña, pieito pelo, e non seas perxiseira. Co cabelo é unha honra dunha meniña solteira. Paxariño riaxeiro, que cantas? Perdón, na flor do toxo, moito me gustan as nenas que teñen o pelo roxo. O pelo roxo non é vermello, dicir, non, agora ás veces a xente utiliza o termo roxo para falar de rubio ou vermello. En este caso roxo un ton máis ben pardo entre o louro e o castaño. Non, xa digo, non é o que entendemos polo pelo vermello. Outros trazos físicos, pois pode ser, por exemplo, a preferencia por mulleres que non sexan excesivamente pequenas, pero que é preferible que pequen de pequenas antes de ser demasiado grandes, pequeniñas e ben feitas, así as quero o meu Pedro, nin pequeniñas de todo, nin grandes que poñan medo. Delgadiña de cintura, dicen que che cae a saia, durme conmigo unha noite, que eu farei que non che caia. A muller ten que ter unhas curvas, ten que ter unhas formas, pero a cintura, o van, ten que ser estreito, simboliza efectivamente pois a virxindade, a soltería, etc., etc., e a mellor maneira de perder ese van estreito, esa cintura perfecta, é dormir cun home, evidentemente quedar embarazada. Como non vai ser todo desde a perspectiva masculina, tamén escollín algunhas da perspectiva feminina. Neste caso está clara, case todas prefiren homes altos. Se lembrades o célebre refrán que tamén está mesmo en cancións populares e non tan populares, creo que de Rock Bravú, ese de home pequeno fol de veleno, sempre como dicindo que os homes pequenos non son de fiar. Non quero home pequeno, a miña de valer, que me parece na casa escoba de barrer. Ai, non quero home pequeno, a mijiño do tabaco, canda polo chan arrastro como a barrija do sapo. Evidentemente son moi pexorativas. O home pequeno non aparece case nunca como algo nin sequera gracioso. Se hai un espazo erótico, como poño aí, privilexiado dentro da
aldea popular galega sería o Muíño. O Muíño, o propio movimento tamén erótico, pero sobre todo as longas esperas, a reunión de mozos e mozas agardando porque moian o gran, ás veces parece ser que mesmo quedaban as noites, pois é ocasión de festexar en todos os sentidos. De feito, o baile típico de Galicia é a muiñeira, que non é máis que o ritmo do muiño ou dos bailes que se bailaban no muiño, e evidentemente vai ser un espazo no que tamén é un espazo liminar que din os antropólogos, porque ás veces tamén hai seres do alén que aparecen no muiño. É un espazo que está, que nin é auga, nin é terra de todo, que está en movimento, ao mesmo tempo en movimento un tanto extraño, porque as cousas da mecánica sempre parece que ten algo de algo do demo. O Muíño de Valdoña bota silvas de arredor, as mozas que van ali todas perden a color. Era o que vos dicía antes, o de, recordame moito de Axa, Fátima e María, que retornan desmaídas las colores perdidas, Axa, Fátima e María. O cura foi o muiño e caeu de cuna presa. Acudídeme aquí, veciños, que doume a caralla presa. Este estaría ben no outro apartado, nos dos curas, pero está ben claro. Por que lle pasou iso? Pois o mellor é que o cura, primeiro, non é normal que o cura vai ao muiño, que el non vai traballar. Que fixo, con que intencións, por que precisamente esa parte do corpo é a que lle queda presa? Bueno, podemos pensar case como queiramos, pero se pensamos mal, mellor. Seguro que nos achegamos máis o miolo da cuestión. María, miña María, moito ben chei de querere. Cando vou o teu muiño, Lara, sempre me deixas moere. Aquí o muiño xa non é un espazo. O muiño é o símbolo, de novo, do sexo feminino. Maruxiña, maruxiña, do refaixo amarelo, si te atopo no moiño, non che val decir non quero. Neste caso, sí que o espazo, se nos vemos no muiño, se estamos a soas, pois xa verás o que ocorre. Falar do desexo e do prazer, bueno, pois tamén. Esta noite ideralo, meniña, non teñas medo, coa punta da espada quitarei xo tarabelo. Moi claro, o tarabelo xa sabedes que o peche dos poxigos e tal, e de algunhas portas, e a espada, pois é un símbolo ben transparente. O meu santo San Xoán, cásame que ben podes, que teño telas de araña naquelo que vos sabes. O mesmo, moi claro. Rapaza, ti te lo virjo, ben chesá de conocere. Cando te deitas na cama, toda tas de estromecere. Neste caso, hai aí unha especie de comprensión do fenómeno erótico e dicir, bueno, esta muller na cama ten que ser unha cousa increíble, porque aparte é unha persoa moi apetitosa. O Virgo é cousa santa, co ten a latanía, e a muller que non ten home rascou nel todo un día. De novo, aquí, pois, a referencia a virxindade, etcétera, unha visión un tanto machista, e tamén algo moi típico da cultura popular, que serían as alusións que nos podemos considerar blasfemas ou inapropiadas, neste caso as latanías, ou as referencias a Virxe María, Virgo, continuamente repetido, pero evidentemente está relacionado co Virgo físico da muller. Petición, entrega, con ou sen resistencia e intercambio. E ti telo, e non o queres dar, e despois de vello, podelo salar, e ti telo, e non o queres dar. Eiche de dar a membrilla, eiche de dar perindengues, eiche de dar a membrilla, si me dalo xa me entendes. Por que escollín esta copla? O xa me entendes, en moitas partes de Galicia, e mesmo en partes, en portos de Asturias, é un termo eufemístico, un termo noa, para evitar pronunciar unha palabra que trae moi mala sorte aos mariñeiros, que é o nome do cura. Non se pode falar do cura nin do crego a bordo, porque pode ocorrer calquera desgraza. Os mariñeiros, sumamente supersticiosos, porque evidentemente é un traballo perigoso, creen que hai certas cousas que afastan a pesca ou que poden provocar problemas. Un deles é o cura. Non se fala del, falase do xamentendes, dos xames, outros termos que fan referencia ao seu cor, o negro, o corvo, etcétera, e mesmo na parte de Asturias, non na parte galega, falan do xamentendes ou dos xames para evitar pronunciar ese nome. É moi curioso, neste campo do tabú e do eufemismo dos pescadores, por exemplo, lía estes días artigos de Asturias, hai
toda unha serie de tabús, non se pode falar do raposo, que pode entenderse como espírito do mal, etcétera, etcétera, pero por exemplo non se pode falar do garfo tampouco, non se pode dicir tenedor nos barcos de algunhas zonas porque consideran que é unha palabra que provoca a mala sorte. Curiosamente, os testemunhos dos pescadores din que a boa pesca sí que é atraída se se fala de mulleres. E eles din, se se fala de mulleres, ademais con palabras gordas, é dicir, facer referencia a actos sexuais, fazañas sexuais máis ou menos finxidas, é dicir, pode tamén ser cousa de estar chufando uns mariñeiros con outros, implica fertilidade e, polo tanto, pesca abundante. En cambio, se aparece o crego, que en principio é unha persoa estéril e que está relacionada con certos actos como a morte ou enterro, afasta a pesca. É moi curioso e, como vemos, pois non hai nada puro de todo, senón que todo poderíamos abrir, en fin, un montón de temas pro debate. Este tamén é moi claro: hasme de dar o que cheu pida, non chei de pedir a vida, da cintura para baixo, da rodilla para arriba. Si me dalo chilro milro, que tes debaixo da saia, doucho meu San Antoniño todo zarrado de barba. Parece de novo unha referencia totalmente inapropiada, relixiosa, pero sabedes que San Antonio precisamente é característico pola súa calvicie, por ser cerrado de barba, evidentemente unha referencia máis que clara. O sexo masculino. Unha rapaza me dou unha cestiña de nabos, eu tamén lle dei a ela dúas cousas como milagros. De novo, de colorente neniña e inte volver colorar, quite enche o color da ginda e encho de volver a dar. Eu pedín a unha nena no porteliño do prado, ela díxome que non podía, que estaba o prado mollado. Este é a mesma referencia, ou moi parecida a unha que vimos antes. Os feitos consumados que adiantaban hai un pouco, reproches e consecuencias. Se modeches non moderas, eu pedir non cho pedín, anduvecho dando todos, queres mo cobrar a min. Agora xa non se fai responsable. De novo a pera. Décheme unha pera podre, toda roída dos ratos, e a quen tú lle deche os bicos, dalle tamén os abrazos. Ajora que foi e foi, nena non teñas pesare, ajora que foi e foi, Dios lo ha de remediare. Non chores, nena, non chores. Non chores, non teñas pena, que ao cabo de 9 meses has de ter unha pequena. Aquí hai unha visión positiva que vou relacionar despois se temos tempo co das nais solteiras. Perda, no sentido contrario, pode ocorrer que diante dos veciños, no escenario neste caso rural, onde todo o mundo é coñecido, esta perda da virxindade supoña unha perda da honra. Moitas veces a virxindade é referida directamente como a honra, perdeu a honra, quitou a honra, e polo tanto suscitou desprezo. Hai agora que me puñestes a barriguinha redonda, o tas de casar conmigo, o mar de pagar a honra. É dicir, ti debes, fixeches algo e eu preciso unha compensación, que o matrimonio, evidentemente. As mociñas que hai agora son poucas e malunidas, inda posto 5 duros a que están todas fodidas. Cada vez que ti modeches, 30.000 reas che deie, 30.000 reos cho partan, a boa fe cho pajai ben. Este sería la bien pagar directamente, dicir, é unha referencia a unha prostitución? Creo que non. Falaremos despois tamén, ao final. Salgueiro prende de pola e ameneiro de raíce. Amores que fostes doutros, pra min xa non servise. Na mentalidade popular, unha muller que, neste caso, falamos de perda da honra, etcétera, etcétera, pero sen que perdese a honra, simplemente se houve unha relación máis ou menos prolongada no tempo e despois esa muller é abandonada, polo que sexa, por ese noivo que busca outra ou que sexa, é unha muller desprezada polo resto. É dicir, porque neste caso é o que di, amores que fostes doutros, inda que non falemos de perda da virxindade. Seguro que coñecedes casos nas aldeas de persoas que sempre deixou unha o noivo e daquela, pois, unha muller que estivo tanto tempo cun home, non había quen a mirase. Moitas veces o recurso que lles quedaba era emigración, pero evidentemente conceptos tan modernos como refacer a súa vida, etcétera, etcétera, pois nin sequera
procedía pensar neles porque non admitía a sociedade, non, por moitas razóns antropolóxicas incluso. Falando claro, fas que lle sacas, estás yo metendo. María, ti estás preñada, la culpa la tienes tú por deixar andar os homes no herbal de xunto cu. Y unha vaqueira mexaba y le decía un vaqueiro, quien me diera la minguiña xunto del tou mexadeiro. Moi clara, obscena, neste caso é da Fonsagrada, vedes que xa hai trazos do galego oriental, case asturiano en algúns aspectos. Siempre me andas preguntando por onde vou, a donde veño, mete mamá unha brajeta, verás que facenda teño. Falando claro. O carallo 29 vai na feira dos novelos, se movedes por alá, dadelle carne con pelos. Non me toques na barriga que me doi que me atormenta, ai, tócame máis abaixo na caixa da ferramenta. Carallo que non quixeches foder aquela señora, mira que virjo perdeches, toca to carallo agora. A seguinte, que xa mostra quizáis un pouco máis de decisión por parte da muller, é esta de tela mixalleira torta con o cincho no andar. Mañá pola mañán cedo ven que choi de entreitar. En este caso, a iniciativa sí que a toma a muller. Pero xa digo, preferín titularlo Falando Claro porque quizáis un termo como que poñía a Dorote Xubar de Mais Antón Santa Marina obscenas, creo que case ningún consideraríamos agora que isto é propiamente obsceno, non? É dicir, non é máis que pode ser un pouco máis falando claro, máis pícaro, pero creo que ninguén se sentiría ofendido por ningunha destas copliñas. Miña mai e máis meu pai están na cama durmindo. Meu pai non sei que lle fai que miña mai queda rindo. Tua mai e máis teu pai, os dos metidos nun cazolo, tua mai levanta a perna, o teu pai meto pirolo. Eu fedincho unha nena na cabezalla do carro, respalou o tente mozo e torceso o meu carallo. Esta, pues, en fin, accidentes da cousa. Hai miña mai que me como un pollo, perdón, hai miña mai que me como un pollo, hai miña mai na crica do cono, hai miña filla dalle con allo, hai miña filla que mal de carallo. Evidentemente, este sí que podemos considerar que é dos máis claros, dos que menos oculta, pero tamén ten paralelos na lírica hispánica, esa de o mesmo de que unha conversa dunha mai, unha filla, fala de madre que me pica en el kikiriki, ráscate, hija, ráscate, que tamén me pica a mí. É dicir, evidentemente, nada novo baixo sol, e as variantes lingüísticas, neste caso, son totalmente pois permeables, porque o importante son os tópicos que son universais prácticamente. Finalmente, este canto narrativo aquí da Fonsagrada tamén o escollín porque reunía, primeiro pola súa extensión, os versos son máis longos, son de arte maior e tal, pero aparte o ser un canto narrativo permite unha maior extensión e por tanto hai unha acumulación de tópicos. Pareceume que era interesante. Ai, Maruxiña, por Dios, dame un bico, tanto chequero que xa non me explico. Ten un ritmo, como vedes, acentuación de gaita galega. E saca de aí, e sei que toleas, e xa non me vou sin coxe modeas. Ai, Maruxiña, se que es que te espulgue, pecha de portas a cubre molume. Toma dos cuartos e mato xa gana, anque non quede payuco na cama. Dicen as nenas que rico repolo, que enche modera mangado nun cono. Dicen as nenas que cousa máis mona, que enche modera mangado na cona. De novo, este sí, podemos pensar que é obsceno. Ai, miña mai, que tes miña filla, picoume unha pulga na berberechiña. Dalle da dentro, dalle da fora, escápate pulga, que aí ven a pirola, chanfuniqueia, filla Bartolo, chanfuniqueia no pico do horro. Bueno, seguro que hai variantes máis amplas, seguro que recoñeces algún tipo de verso, por exemplo, este terceiro, e saca de aí, sei que tolea, xa non me vamos sin coximodeas, hai esto muiñeiras, con estes versos que aparecen case como se fose unha fórmula poética fixa. Unha fórmula sería uns versos que de puro repetidos case carecen de significado. Funcionan como retrousos, un pouco case como saturuxos este de hai carballeira ou ardello carro, e que se repiten e que se serven de apoio para funcionalidade ás veces poética e ás veces tamén de significado. Bueno, o da pulga, o picar, etcétera, poderíamos de novo estar horas e horas falando delas. De novo,
continúo. Unha vella por casa subiu un campanario, perdón, campanario, meteu o badal na cona pensando que era o carallo. Unha vella por foder fixe un carallo de barro da primeira badalada que doulle o cono tapado. Aquí case hai unha, en fin, unha afección que vedesca por meterse cas pobres vellas, pero evidentemente hai todo un cancioneiro de vellas, da vella que se cree moza, que quere casar, hai contos populares, seguro que lembrades este neo que aparece unha vella que quere casar, fanlle a proba de poñer, por exemplo, unha agulla no alto dun campanario para facerlle a proba. Se ve a agulla desde abaixo, desde que está posta no alto do campanario, pois sei que está aínda en condicións de casar. Preguntanlle que se ve a agulla e di, sí, vexo a agulla, o que non vexo é o campanario. Dicir, estaba cega de todo xa. Pero efectivamente esta afección por rirse tamén das persoas que se consideran que xa non teñen dereito á sexualidade nunha cultura tradicional, nin persoas ancias, nin nenos, evidentemente. Serrador que serra espino, de novo outro movimento, outro traballo que é susceptible dunha equiparación sexual, tamén serrarás carballo. Serralla os dentes a conta que me acaban co carajo. É curioso, é de Ribeira de Piquín, porque aquí poño sí que este a conta moi probablemente sexa un eufemismo por non mencionar o termo sexual, o órgano sexual feminino, e en parte recolle, aínda que moi dunha maneira moi feble, quizáis moi entre liñas, a un bello mito moi estudado polos antropólogos, sobre todo en América, que é o mito da vaxina dentada, da vagina dentata, a suposta presenza de dentes no órgano sexual feminino, e como vedes, no ámbito europeo aparece únicamente en chistes, en alusións, en bromas, pero nunca aparece desenvolvido dunha maneira tan ampla como, por exemplo, en América, no que explican mesmo a sexualidade feminina, a menstruación, a partir deste mito da vagina dentata e do heroe que pasa o perigo por romper os dentes, etc. Din que o cono non ten fondo, o cono seu fondo ten, so carallo non lle chega, o cono que culpa ten. Aquí tamén podes atopar, hai un traballo, por exemplo, que se publicou en Las dos sirenas, de José Manuel Pedrosa, no que hai un estudo comparativo a este mito do suposto non, en fin, inachegable fondo do órgano sexual feminino e unha serie de paralelos. Pero xa digo, moitas veces aparece nun xénero bastante desprezado polos expertos, polos académicos, mesmo polos interesados no folclore, que é o chiste. O chiste que agora está vivindo unha nova vida é unha nova difusión grazas a internet. Quizáis non se conten tantos chistes como antes, sí que se seguen contando, pero moitos, a todos nós, seguro que nos chegan todos os días chistes polo WhatsApp, por internet. Se vos lembrades, hai 3 ou 4 anos as presentación en PowerPoint humorísticas, que ás veces eran compendios de chistes. Pois xa digo, aí ás veces sí que atopamos restos lendarios de moita importancia. Eu sí que vos animo, porque se traballou moi pouquiño no chiste. No caso galego, nos contos chistes, por exemplo, sí que tedes, se vos interesa, xa que estades aquí nun congreso cun tema específico como a sexualidade, hai un volume que publicou hai anos xerais e que tivo unha moi mala distribución, en parte porque foi cualificado de libro pornográfico, e non é un libro etnográfico feito cun gran rigor. O único que vai acompañado dunhas ilustracións que fixou un cubano, que para algúns poden ser un pouco subidas de tono, que son os contos colorados de Antonio Reigosa, Xoán Ramiro Cuba. Creo que hai 2 formatos, un máis, o primeiro que saiu, que é un libro dunhas dimensións considerables, e non sei se hai outro publicados en ilustracións. Son textos eróticos da tradición oral, chistes, contos, máis ou menos obscenos, e xa digo, tivo a mala sorte de que creo que en algún momento foi destas cualificacións que fan,
co consideraron un libro pornográfico cando non é eso fai que teña un circuito moito máis restringido, pero sí que vos lo recomendo, seguro que en calquera biblioteca o atopades. Eles estiveron aquí nunha presentación aí, creo que foi o día 20 de marzo, de Galicia Encantada, este proxecto por internet. É un deles, Antonio Reigosa, o animador deste proxecto. Ben, dicíamos que de Cregos e de Criadas hai un cancioneiro aparte, no ámbito galego é moi común. O cura de Santa Cruz ten a camisa rachada que lle racharon as silvas de andar tras da criada. O cura desta parroca mala centella e diolocoma enterraron o carallo debaixo da camadela. O cura desta parroquia anda chorando na horta que lle levan a criada polo burato da porta. E os collóis do cura bello van nun carro caro inferno e a criada vai detrás, to castaño, vento rego. Este to castaño, vento rego é que ela vai dirixindo os bois que levan o carro cos collóis do cura bello, que é moi curioso, pero é unha referencia á sexualidade exacerbada destas persoas que se supón que non debían ter unha sexualidade, dicir, porque teñen o voto de castidade, pero non obstante isto, pro pobo sempre foi bastante sospeitoso pois que houvese todo un tipo de criadas femininas, a famosa criada, a amado cura, e por outro lado constatan o feito, claro, que existían fillos e que mantiñan relacións, é dicir, que aparentemente eu creo que o feito de facelos obxectivo de tantas críticas está motivado por dúas razóns. Non hai un anticlericalismo moi claro, porque as mesmas persoas que ainda eu vin que cantan estas cancións despois poden ser católico devotos e moi respectuosos do párroco en consecuencia do que son fregueses, pero sí que hai, por un lado, o feito de criticar a unha figura de poder, a importancia do cura no medio rural é moi clara, e tamén o feito de estar criticando unha suposta hipocrisía, é dicir, unha persoa que fai como din aquilo, fai o que eu che digo e non o que eu fago, non? Por tanto, é moi abundante. Sí que atopades noutras partes todo este cancioneiro ou contos de curas e de criadas, pero eu creo que tanto, de tanta calidade, tan variado como en Galicia non o hai. O que teño visto de todo o territorio hispánico, desde logo aquí Galicia sí que sobresae. O cura cando vai fora deixa lle dito a criada: veña tarde, veña cedo, deítate na miña cama. O cura de Moredo non é cura nin señore, que confesou a criada debaixo do cobertore. O cura e máis la criada terminaron de cocer, tiñan a leña no monte e a fornada por moer. O cura e máis la criada foron os garabulliños, e a criada cai de costas e o cura de fuciños. O cura e máis la criada anda nun campo os feixóns, a criada cai a saia e o cura os pantalóns. E o cura e máis la criada foron a fonte beber, toparon a fonte seca e puxéronse a foder. E o cura e máis la criada xojaron a bujalliña. Vai o cura, descoidouse, meteulla na buratiña. O cura e máis la criada ordenaron unha festa, peneiraron a fariña o abrigo dunha xesta. De novo, outro labor popular, peneirala a fariña, que evidentemente ten un movimento vagamente sexual. Peneirar, avalar, serrar, cavar, van ser todo formas eufemísticas das relacións sexuais. O cura cando vai fora leva a criada na mula, na primeira carballeira, dálle unha sacudidura. O cura vendeu a besta por non lle dar a cebada, agora vai os enterros da cabalo da criada. O carballo cae a folla e o castiñeiro urizo, e as criadiñas do cura todas andan o castizo. O castizo é un equivalente popular, vamos, popular, claro, todo é popular. É un sinónimo de marón, de almallo, é dicir, do que diríamos en castelán semental. En algunhas partes o castizo é o macho, pode ser boi ou pode ser un porco, o que levaban as femias. Probablemente o termo máis pexorativo que se poida aplicar un home, porque aquí non hai nada de galanura nin de elegancia, senón directamente o oficio de pai de todos. O cura do noso pueblo nin che cura nin señor, ten un rabaño de fillos como un pobre labrador. O cura chamoume Rosa, eu tamén lle respondín: desta rosa, señor cura, non as ten no seu xardín. Hai aquí unha negativa. Xa me levantan as miñas veciñas cando co cura debaixo das viñas, e se ando faijo moi ben, no meu e no del non manda ninguén. Madre mía, estou preñada, miña vida
E de quen? Madre mía, estou do cura, filla miña, eu tamén. Aquí, mai e filla, como vedes, unha pulga me picou onda cama dun cura. 9 meses me durou a maldita picadura. Sobre as picaduras e os curas, coñecedes o romance de... chámase o chocolate do cura ou a merienda del cura, é o mesmo, é un cura que está durmindo, aparece en todo o territorio hispánico, hai moi boas versións galegas, pide chocolate, de novo un eufemismo, e di que non hai auga, chama pola criada, e a criada sobe, o corre o que ten que correr, e di, non me, en algunhas versións, non me dio do, en castelán, en el medio del pozo le picou unha araña ou le picou unha rana e a los 9 meses barriguita hinchada, nació un niño con capa e sotana, etc, etc. Bueno, referencias á homosexualidade. Antes falaba con Monse, preguntábame xa onte que se había algunha referencia á homosexualidade ou que sería unha sexualidade non tradicional, oposta e ademais prohibida. Eu creo que as escollín tres, pero claramente creo que a única referencia clara é a da primeira. Dios nos libre dun homiño que bote sala pucheira, para casar cun cazo liñas vale máis estar solteira. Hai un traballo de principio dos anos 80 de Emilio Montero Cartelle que é el eufemismo en Galicia, unha a súa tese de doutoramento está publicada en Verba, é un dos poucos sinónimos a parte do claramente marica ou mariquiñas ou maricón que aparece, de home homosexual ou de cazoleiro. Aquí podemos pensar no noso maneira na nosa idea actual que quizáis sexa un home pois un amo de casa, unha persoa, un cociñeiro que lle gusta cociñar, pero parece ser que é unha referencia bastante clara a homosexualidade, é pexorativo. Os outros dos, aínda que aparece a palabra tabú, maricón, máis ben creo que aparece como insulto e non fai referencia a ningún tipo de sexualidade. É máis ben a miña impresión. Tráelo sombreiro hacho, tráelo hacho hacho, tráelo sombreiro hacho a uso de maricón. E outro, xa non quero home que un maricón, xa non quero home, xa non quero non, xa non quero home que un maricón. Aquí pode ser, xa digo, simplemente un insulto, eu creo que non fai referencia a ningún tipo de homosexualidade. Finalmente, como imos de tempo? Ben, non? Sí, non quero... estamos... bueno, únicamente quería as dúas últimas diapositivas. Unha é un texto de Manuel Murguía, que xa sabedes que é un dos iniciadores do nacionalismo galego, aínda que é moi discutido actualmente, porque sabemos que, por exemplo... foi un gran falsificador da tradición galega, en concreto dos romances, que os inventaba directamente, pero neste caso fala das nais solteiras. O decir dos antropólogos, en Galicia foi no territorio hispánico onde menos problemas houbo cas nais solteiras. É dicir, non era un feito agradable, non é un feito que trouxese consecuencias positivas en principio, ao contrario, porque é unha persoa soa que ten que ocuparse do neno ou dos nenos, pero tampouco está visto como algo terrible. Segundo día aquí, Murguía, que mesmo relaciona o feito do galego con, por exemplo, un libro Lucrezia Floriani de Jo Sam, unha feminista von la lettre, non? Da literatura francesa, xa sabedes, amante de Chopin, é probable que esta maior permisividade estea relacionada co feito de que houvese moitísimos homes na emigración e, por tanto, que se vise como algo normal. A nai solteira pasase máis desapercibida porque podía ser nai solteira ou podía ser o que se deu en chamar as viúvas de vivos, é dicir, que estivese o home facendo as Américas e, polo tanto, pois un neno máis como as outros. Sí que hai documentación antiga que fala de, bueno, de unha maior permisividade. Hai quen o relaciona tamén nas zonas, dependendo do tipo de herdanza que existía. Aquí na zona de Pontevedra a herdanza era máis ben por vía feminina, adoitábase a distribuir a herdanza normalmente entre os fillos. Na zona de Lugo e máis do interior a herdanza é máis ben masculina, e hai
institución da mellora e, polo tanto, é un irmán o que queda con todo, e iso podía facer que outros quedasen case convertidos ou en criados do irmán ou que tivesen que emigrar ou unha propia mendicidade. É un texto, se imos mal de tempo non o podemos ler en detalle, pero que sé que vos animo a que busquedes vos, La mujer de Orense, en concreto La madre soltera, de 1873, e que é moi curioso porque é moi, en fin, comprensivo co asunto, e mesmo ve que é un trazo do que non hai que sentirse de ningún modo avergonzado, senón case orgulloso que unha muller pois poida sacar adiante unha familia. Por exemplo, sería moi curioso agora co debate das familias monoparentais, etcétera, como xa no século XIX pois había xente que tiña as cousas bastante máis claras. E o último texto é unha referencia que se considerou moi escandalosa de Rosalía de Castro a unha suposta prostitución hospitalaria. Xa sabedes que Rosalía deixou de escribir, e en parte en galego, que tivo unha relación amor-odio tremenda con Galicia, co galego, e en parte moitos dos motivos desta relación da fase do odio foi debida a este artigo, no que falaba dunha suposta prostitución hospitalaria en algunhas poboacións que non cita, da costa galega, da zona da Costa da Morte, da Coruña, e dicía que cando chegaban mariñeiros de fora, había mulleres que, aínda sendo mulleres casadas, acollían os homes, pasaban a noite con eles, porque pensaban que outras mulleres farían o mesmo cos seus homes que estaban aló navegando e pescando no mar, e que, polo tanto, estaban facendo case un acto de caridade, o que se chama entre os antropólogos a prostitución hospitalaria. E, sobre todo, sabedes que está moi estudiado este caso no dos esquimós, que sempre se dixo, bueno, entre outras cousas, o de comer a carne crúa, etcétera, que entre eles a persoa que chega a súa casa, pois o anfitrión, entre a parte de darlle o mellor que teña de comer e de facer mesmo regalos que ás veces poden crevar a casa, unha das cousas que facía era tamén ofrecer a muller para que pasase a noite con él. Non sei ata que punto isto é histórico, isto foi algo que lle contaron, pero sí que lle ocasionou moitísimos problemas porque foi moi criticado, e toda a prensa fundamentalmente máis conservadora pois puxo, en fin, aproveitou para unhas críticas feroces a Rosalía e ao seu traballo por este, en fin, por este artigo e por esta suxestión dunha posible prostitución ou dun costume que, segundo ela, sí que existía. Como imos mal de tempo e quizáis falei de máis, sinto as presas, pero quería en principio rematar todo o que tiña preparado, pois grazas de novo pola vosa asistencia, grazas a Ola Castelao pola acollida, grazas a vos polo respecto, atención, espero que non cansarades moito, e estou a vosa disposición para se vos podo axudar en alguna cousa. O que fan os madrileños, non? Se tedes algunha pregunta, temos un tempiño aquí.